O adestrador Iago Iglesias será o pregoeiro da quinta festa do Polbo de Palmeira, que se vai desenrolar este próximo sábado, día 24 de agosto. A quinta festa do Polbo de Palmeira, un evento gastronómico xa consolidado no calendario de celebracións do municipio, foi presentada esta mañá polos concelleiros Emilio Pérez e Antonio Freire. Unha vez máis, Manuel Veloso será quen se encargue de preparar o cefalópodo, que se vai servir nunha carpa de 1.250 metros cadrados instalada na zona portuaria, na que tamén se ofertarán outros produtos típicos como empanada, churrasco ou tarta de Santiago. A carpa abrirá ao mediodía e pechará ben entrada á noite. No tocante á programación de actividades complementarias, Emilio Pérez explicou que este ano, como novidade, haberá sesións vermú para amenizar tamén a hora do almorzo. 25, pois a carpa do pulpo abrirase sobre a mañán. O señor Veloso díxome que 11, 12 da mañán a carpa estaría aberta. Despois, para a actuación da sesión vermú, temos o grupo Rebe e Andrew, que son os grupos destes rock, pop rock, sobre os anos 80, 90, que eu penso que lle vai gustar a xente. Despois a 7 tenemos unha demostración de artes marciales co Club Kempo Barbanza, dirigida por o gran maestro Iván Parada, que casualmente por mira semana pasada estuvo en Alemania competindo. As 8 temos a inauguración co pregón a cargo do entrenador do Compostela, Iago Iglesias, a parte de ser veciño de Palmeira. E para rematar o día, pois, para rematar o día 25, pois, teremos o grupo Inversións. En canto domingo, a sesión vermú correrá a cargo do grupo Blow ás 12:30. Ás 7 haberá unha exhibición de bailes latinos pola Escola El Tomasón dirixida por Orlando González. E ás 10 da noite atuará o grupo Rocolas con música dos 80. Percorrerán as rúas o grupo Rueiro da Sociedade Hijos de Palmeira. Xa da festa do Pulpo de Palmeira, que xa é unha festa que está asentada. Esperemos que, como sempre, vaya moita xente, que o tempo acompañe. Decir que todas estas festas gastronómicas pois consolidan a estancia e prolongan a estancia de todos os visitantes que veñen a vernos, mas ao mesmo tempo dá lugar a que comproben a calidade dos nosos produtos, que aquí, na parte que a Ribeira corresponde, pois solamente estamos ofrecendo dous dos moitísimos que temos: percebe e o pulpo, as mellores materias primas que se poden encontrar nas nosas rías. Así que animamos a todos a que vayan a saborear este exquisito pulpo. O Concello habilitou na Rúa Norte un novo aparcadoiro disuasorio de 1.500 metros cadrados a disposición dos asistentes á festa, que contribuirá a aliviar a zona portuaria.